O texto bíblico de hoxe é João capítulo 5, versículos de 17 a 30. Neste texto, Jesús explica aos judeus como é súa relación con seu Pai Deus. Ele resume esa relación nesta frase: eu non faço nada por mí mesmo, eu faço tudo o que o Padre me pede. Tento agradarlo sempre, tento facer súa vontade. Un programa de vida estupendo tamén para nós. Viver unha relación con Deus como Jesús a vivía, porque nós tamén somos fillos de Deus por participación. En realidade, o que Jesús expresa neste texto é o que nós normalmente facemos con nosos pais da terra. Nos queremos agradarlos, obedecerlos, imitarlos. Tentamos facer sempre o que eles nos peden. E isto por amor. Se trata de que nós con Deus façamos igual, porque Ele é noso Pai. E así como non queremos decepcionar a nosos pais da terra, tamén non deberíamos decepcionar a noso Pai do ceo. E Jesús nos explica como debemos facer, como Ele facía, escutando a vontade de Deus. Como se faz iso? Durante o día, nós, cando agimos, a que estamos atentos? Estamos atentos só a nosos gostos, a nosos sentimentos, nosos pensamentos? Por que nos deixamos guiar? Só pelo que nos apetece? Por aquilo que os outros nos falan? Ou escutamos realmente a Deus? Creo que un programa de vida maravilloso sería escutar sempre a voz de Deus. E como se faz iso? Escutando a voz de nosa consciencia, porque Deus nos fala a través de nosa consciencia. Para que isto posa acontecer, precisamos treinar. E a mellor maneira de treinar para escutar a voz de Deus é a través da oración. Cando eu diariamente me coloco na presenza de Deus en silencio e escuto o que Ele me diz, entón me acostumo a escutar a Deus. E depois, durante o día, já estou con esta atitude de escutar o que Deus quer de min, porque eu quero agradarlo, porque eu quero facer súa vontade. Cando a xente acostumou a facer unha oración silenciosa, depois durante o día estamos máis atentos ao que Deus nos fala, vivemos con máis consciencia, porque ás veces vivemos no piloto automático, sen tomar consciencia de aquilo que Deus quer de nós. Preguntémonos con máis frecuencia: Señor, que queres de min? E tentemos facelo. No texto aparece tamén unha proposta moito válida tamén para a nosa vida. Jesús diz que fundamentalmente o que o Pai facía e Ele tamén é transmitir vida. Veja que programa maravilloso para a nosa vida, transmitir vida. Como Jesús facía isto? Curaba, alimentaba as persoas que precisaban dele, mas tamén pregaba e, sobre todo, amaba. Un amor que acollía a todos e que perdoaba. Esta maneira de agir de Jesús para transmitir vida, nós podemos imitarla. Nós tamén podemos ayudar a un doente visitando, acompañando,
Podemos tamén compartillar nosos bens con as persoas necesitadas. Podemos falar para alguén que precisa de noso consello, de noso exemplo, e podemos, sobre todo, amar como Jesús amaba. Amar a todos, sen excepción. E ese amor ten que ser dunha maneira ben concreta, acollendo, escutando, sendo amável con nosotros, tentando sempre agradarlos e facer a vida máis fácil para eles. Isto é transmitir vida, ser persoas positivas, persoas que escutan, acollen, sorríen, transmiten mensaxes positivos. Hoxe, á luz deste texto, vamos comprometernos a transmitir vida, a facer a vida máis agradável aos outros con nosas atitudes, con noso comportamento. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.